Benvidos, benvidas. Hoxe vamos a falar, vamos facer o programa en galego. Temos unha invitada moi especial. Ela é María Viqueira, diseñadora de moda feita a man, bordada a man, natural de Ordes. Como estás, María? Benvida, Línea Clara. Hola, moitas gracias por invitarme. Como estás? Bueno, eu conézote a través das redes sociais, dunha amiga en común, empezo a mirar o teu Instagram e a verdad é que alucino cos diseños que estás a facer, co éxito que estás a ter en redes e tamén, na venda online a través da túa páxina web, tes aí xa un taller en Santiago de Compostela, bueno, está a petar, María. Sí, sí, a verdad que sí, que estou tendo moita suerte, está gustando moito o que fago, sí, traballando moito. Ti cometifas diseño de moda e patronaxe na Coruña no 2011. Sí, De onde ven ese gusto, esa pasión polo diseño de moda, e máis dunha maneira moi específica, non dicir valorando non, pero partindo dun amor ou dunha paixón pola cultura galega e algúns personaxes da propia cultura e o idioma. na miña casa, basicamente. Bueno, eu son de Ordes, en Ordes fai anos prácticamente vivía do sector textil, estaba a fábrica de Viriato, todas as fábricas que traballaban para Inditex. Entonces, eu viño dunha familia onde todas as miñas tías pois traballaban ou en Viriato ou cosendo para fábricas, bueno, eran modistas. Entón, desde moi pequena, vivín eso na casa. E miña nai tamén, miña nai non traballa deso, ni nunca traballou, pero si a recordo toda a vida calcetando, ganchillando, bordando, ven un pouco por aí. O sea, nace da casa, por decirlo así, non? E na casa, sí. Igual que noutras casas, pois respírase, hai moitos deportistas que respiran o deporte o facer deporte na súa casa, os seus pais, a súa nai, ti ven un pouquiño de, pois, de ver a túa familia traballar nesto e nunha localidade moi marcada por esta tradición, claro. Sí, sí, antigamente Ordes, pois, xa te digo, vivía do sector textil, ahora xa non, porque cerrou a fábrica de Viriato, pero antigamente as mulleres, pois, a gran maioría delas traballaban aí. Claro. E despois de facer na Coruña, na Escola Goimar, deseño de moda e patronaxe, participas por primeira vez, debutas na Galicia Fashion Week, bueno, co mellor, e danche o premio ao mellor estilismo, o sea, xa comezas pois tendo un gran resultado no teu estreo, na moda. Sí, sí, a verdade que sí. Antes, ahora non se fai, pero antes, cando eu estudiaba, facíanse moitos desfiles, os estudiantes podíamos presentar as nosas coleccións, e presentábamos, a verdade que íbamos todos facíamos os nosos deseños e participábamos. Pois fun e, non sei, gustou e gañei o premio. Pero, claro, eso non é casualidade, hai, bueno, moito traballo anterior, para parte de estudio na escola, non? E hai moito, non sei se originalidade, non che parte a idea esa de dicir, bueno, pois, vou facer moda, pero cun estilo marcado, non sei se é un pouco estrategia ou é que a ti naceche así, sacar afora, pois ese gusto polo idioma galego, por a cultura do país, non sei de onde ven ese cariño, ese querer destacar o noso, non? O que hai aquí, o que se fai en Galicia, o galego. A cultura galega venme da casa tamén. Estuvemos sempre moi arraigados á cultura, sempre tivemos libros, o idioma, meus pais inculcaronos moito o idioma, o galego, sí, ven da casa tamén. E despois de participar por primeira vez neste Galicia Fashion Week, desculpa, participas nunha segunda ocasión no ano 2012 e aí Sí, xa levas o premio á mellor colección, María. sí, aí levo o premio mellor colección por La Bandeira, creo que fora. É unha colección inspirada nos traxes regionais galegos. Bueno, a min apasionan os traxes regionais en general, sobre todo os galegos. Os meus deseños, pois, os que son as coleccións van sempre inspiradas por aí, polo traxe regional galego. Entón, presentei unha colección inspirada neso, que estaba feita bordada a man, feita con traxes de rafia, a rafia a tela do saco, estaban todos feitos con tela de saco, e nada, presentei, ganei o premio, e fun a Madrid,
a Madrid Fashion Week, non fun a Semana da Moda desfilar, de Madrid. si, a Semana da Moda de Madrid, non era un desfile, era presentabas a túa colección no marco da feira que fan fora unha feira no exterior, e aí estuve presentando varios días a miña colección. Como foi esas experiencias, pois, na Semana da Moda de Galicia, logo en Madrid, como esa experiencia, como supoño que aí, pois, claro, con xente que está tamén a presentar os seus primeiros as súas primeiras coleccións, pero con xente máis consagrada tamén, non sei un pouco como é esa relación cos demais participantes, se hai moita competitividade ou se, polo contrario, tamén poden nacer de aí sinerxias, bueno, como nova enerxía e novas ideas vendo os deseños e os traballos dos compañeros e das compañeiras. María, non sei como é un pouquiño esas experiencias primeiro en Galicia e logo en Madrid. Sí, competitividade para nada. A ver, tamén te presentabas cos teus compañeiros de clase, entonces eso era unha festa, ibas ao desfile, era pasalo ben, aparte de enseñar o teu deseño, ibas para pasalo ben e para aprender, non había competitividade. En Madrid, pues, fun ali, non coñecía a nadie, pero as miñas compañeiras que tamén foron como a min por outros concursos ou que estaban empezando, pois tamén, sabes, non había competitividade. Valoramos o traballo unha das outras e aprendes de eso. E non sei se, é dicir, como pasas de facer dúas primeiras coleccións en Galicia, logo vas a Madrid e logo segues por esa liña, pero esa túa colección xa recibe o nome de Al-Ándalus. Non sei por que ese nome ou ese paso un poquiño bueno, a recoller outras culturas tamén, non só a galega. O que che comento dos traxes regionais, pois, o traxe, a ver, non estou nada a favor do mundo do toreo e tal, pero pareceme os traxes dos toreros parecen unha obra de arte. Inspirei un pouco por aí, pois, sí, eran as chaquetas dos toreros, todas bordadas a man, levei eso un pouco máis a modernidade, foi a inspiración. É dicir, que é o que máis te impacta un pouquiño da roupa do, bueno, tampouco personalmente non me gusta tampouco, bueno, ou chamanlle arte, outros chamanlle entretenimento, ou toreo, non? Pero non sei non sei, que dicir, que o que máis se impacta bueno, dese mundo ou da roupa dos texidos que se utilizan nese mundo para facer as roupas bueno, dos participantes, dos toureiros, neste caso. Os bordados, son maravillosos, esas chaquetas, todo o que vemos é todo bordado a man, feito unha a unha, é moito traballo. E os tecidos, son tecidos moi difíciles de manexar, sí, é moi vistoso, os colores chaman moito a atención, son moi vistosos. A ver, para min son bonitos, Claro. os traxes, sí. Sí. E despois, bueno, fas outras dúas coleccións máis, se non me equivoco, ata o ano 2016, que decides dar un cambio á túa carreira bueno, digamos que céntraste ou viras cara a un diseño de moda que o estás facendo na actualidade. Pero como é esas seguintes coleccións? E despois como se dá ese paso, se con naturalidade, bueno, unha reinvención, está claro, pero por que crees que se dá esa reinvención? Por unha necesidade artística, digamos, ou algo máis, non sei se económicos e dificultades para avanzar nese mundo da moda, bueno, de Semanas da Moda de Madrid, de Galicia, facer as túas propias coleccións, non sei, por onde ven un pouco ese cambio, O cambio basicamente económico, porque as outras coleccións que facía non eran para a xente nas compraba, eran coleccións de exposición, o mellor sí que as deixaba artistas que para facer obras de teatro con elas ou exposicións en diferentes salas ou así, pero a hora de vender ao público son coleccións complicadas, son moi vanguardistas que a xente non as leva, entonces tuve que reinventarme un pouco e facer algo co que eu poido vivir. Dai veñen as camisetas e as chaquetas que bordo a man, que a xente sí que as leva, sí que as compra, o outro non o compraba. Claro, Nadie leva un toto cheo de ferreñas pola calle, é imposible, sabes? claro. Pero quero dicir, non sei se hai axudas, se hai institucións aí, non sei se quizás deberían axudar un pouco máis ou non sei se axudas, se máis concursos, máis, digamos, iniciativas para que a xente que se quere dedicar ao deseño de moda non tanto como estás a facer ahora, senón como facedes con coleccións, non sei se máis competitivo, pero si máis, bueno, centrado nesta participación en Semanas da Moda. Non sei se por aí quizás as institucións tamén teñen unha débeda ca xente
nova que quere comenzar ese mundo que polo que estás a describir, pois supoño que é complicado, claro, a nivel económico. É complicado. De feito, xa te digo, antes, cando eu estudiaba, había moitos desfiles, moitos concursos, había seguido todos os anos, había varios. Eu agora non sei de ningún. Sei dos que fan as propias escolas, cando acaban de estudiar, acaban o ciclo, fan os desfiles propios, pero como había antes de que podías presentarte ti por libre, eu ahora mismo non coñezo ningún. Claro. Bueno, non sei se agora, bueno, supoño que agora te atopas nun bo momento, porque, claro, aí lanzas unha páxina web no ano 2016, verdad, María? Sí, non recordo ben, pero por aí Más sí. ou menos. Bueno, dinos como se chama esa web, que podemos encontrar aí, que estás a facer agora? A ver, eu teño unha página web donde podes ver mariaviqueira.com, onde ti podes ver as coleccións estas das que estamos falando. É unha página web, é un pouco portfolio para que poidas ver as coleccións. E despois está a página web que é un big cartel, donde podes ver as camisetas e a roupa que xa teño á venta. Son como dúas páxinas diferentes. As dúas son María Viqueira. Claro, é como é a recepción ou o comezo desa aventura máis de deseño, neste caso encaminado á venta, á xente do común, que, bueno, creas os teus propios produtos con un estilo moi marcado. Contanos un pouquiño como son os comezos, na comercialización dos seus produtos e, na chegada a un espacio moi competitivo, supoño que marcado por grandes empresas, por grandes multinacionais, onde a competencia tampouco debe ser fácil. No, a ver, tampouco competencia así internacional non creo que teña, porque non, si é que a pequena escala, pois sí, pero a internacional creo que non é a miña competencia, porque pouca xente fai o que fago eu, menos bordadas á man. Empecei, foi un pouco de casualidade, eu fixe unha camiseta para min de David Bowie, bordada, a xente gustoulle, entonces empezaron a encargar a camiseta, despois unha persoa encargoume unha de Rosalía, a xente empezou a encargarme camisetas de Rosalía viñeron as palabras veo Castelao, e foi casualidade totalmente, porque me fixen unha para min, víronma e empezou así, de casualidade. Bueno, ás veces este tipo de cuestións, a veces estas aventuras un pouco, digamos, empresariales, por decirlo así, ¿no? Ou de emprendemento, a veces nacen un pouquiño sino do gusto, de querer facer iso e de non encontrar un camiño pola modo profesionalizada, nese sentido, digamos, como decía antes, como falábamos antes, e dis, pues, oye, resulta que a xente sí que lle gusta o que estou a facer, o que a mí tamén me gusta, por que non montamos unha web? Un pouco así, casi, Sí. polo que estás a contar. Claro, porque aparte camisetas, sí que había as típicas marcas de Rei Centolo, Nibis e así, que facían xa as camisetas con tema galego, pero Claro. un tema galego bordadas a man, con un montón de lentejuelas modelos exclusivos, non o facía nadie. Entonces, a xente gustoulle moito o proxecto. Claro, e cantas horas ou días podes dedicarlle ao mellor a un diseño? E claro, se vemos a túa web, pois como dis, non? Que si Rosalía de Castro, que si Castelao, palabras típicas do galego, non? Como lercha, ramuda, sabes? Colles como sempre expresións ou cousas que teñen que ver con Galicia. E preguntarche como, esas ideas sempre veñen, na túa carreira sempre viñeron de Galicia, do cultura galega, excepto, falábamos antes o estilismo, a colección de Al-Ándalus. Non sei se a túa idea é seguir por ese camiño ou se se empeza a apetecer a probar algunhas cousas novas, algo distinto, ou a ti gustache isto e está funcionando, claro. No, a min gústame isto. Eu sempre digo que vivo do galego, eu creo que vivo do galego. Si, non vou a cambiar podo facer outras cousas, en plan, pois, encárgame camisetas de grupos ou de películas, e así tamén podo facer algunha, pero a min as que me gustan son as de Rosalía, o galego, as palabras. De feito, hai moitas veces que me encargan palabras personalizadas que eu non coñezo, e teño que ir a buscar, en plan, pero isto que significa esta palabra galega, sabes, en plan, si, aprendo tamén moito
das persoas, cas súas encargas. É máis ou menos, supoño que dependerá do deseño e dificultade do mesmo, pero cantas horas podes dedicar ao teu traballo que xa é facer moda deseñada á man, bordada á man, cantas horas máis ou menos ao día lle dedicas? Buf, moitas. Levántome ás 6 da mañá todos os días, estou cosendo todo o día, O sea, todo o pouco día. estás fora do taller logo. Pouco estou, a veces non vou nin a comer á casa, sabes? En plan, quedo aquí cosendo e pola noite estou vendo a tele e estou cosendo. Sí, Quer moitas dicir, horas. claro, eso ven, efectivamente, por necesidade de sacar adiante esos produtos, esos encargos, pero aí ten que ver unha paixón por facer iso, porque senón eso non é sostible no tempo, é dicir, se non hai aí unha cosa interna, un amor por iso, é imposible. Claro, se non che gusta sería horrible, é horrible. A min gústame, entón non me importa estar na casa no meu tempo libre, mentres vexo unha película, pois estou dando puntadas, non me importa. Pero claro, se non me gustase, tería que, eso é horrible, tantas horas facer un traballo que non che gusta. Aí Mm, únese un pouquiño, non sei se, bueno, hobby ou amor por algo, e traballo bueno, digamos unha iniciativa, digamos, de emprendemento, de autónoma, de traballar, traballo e amor por algo, non? É un hobby, Sí, por decirlo así. é amor polo que fago. E despois tamén, bueno, sacar as cousas adiante, hai encargas, hai que facelas, eh, se non faz esta, solápase con outras que están entrando, e agobio tamén, en plan, pois, hai que facelo, hai que dedicarlle horas. Agora mesmo pois a media ou máis ou menos, cantos encargos poden entrarche, non sei, nun mes, ao mellor? Uf, desde que teño a web, bastantes, pois ao mellor 20 ou 30 camisetas, sí que me entra. 20 ou 30 camisetas que leva moito tempo facelas, que claro, non é dicir vou a estampar unha camiseta e xa. 20 ou 30 camisetas bordadas a man, pois son moitos días e moitas horas Claro. dedicadas a eso. Ti comercializas todo a través da túa páxina web. Non sei se poderías repetir de novo, como é mariaviqueira.com o portfolio e a páxina web como é? mariaviqueira.com, Bicártel. Fíjate. Si comercializo por aí, ou se non por encarga, por Facebook, Instagram, WhatsApp, por exemplo, se vas á página web e non hai a camiseta que che gusta na talla que queiras ou non está en stock, podesme escribir e faiseche a talla que queiras, a camiseta que queiras. Sí, ahora maiormente Instagram é o que máis se move a hora das ventas. Claro, que ti ves o Instagram de María, dis: "Uf, que pasada", sabes, porque xa tes un montón de seguidores, colgas os teus diseños a diario, ves incluso reels de como se fai Sí. cada camiseta, cada colección, cada traballo personalizado, como dis. Non sei, ahora mismo estás nun momento, pois, moi bon, non? Sí, a verdad que sí que estou moi contenta. Teño moito traballo, está gustando, estou moi contenta. E non sei se crees que, non sei se un teito, pero non sei cal é ao mellor por onde pasa un pouco a túa idea de futuro, de seguir medrando, non sei se poñer ao mellor, porque ti tes un taller aí en Santiago, non sei se pensas ao mellor en pensar, bueno, na idea de que non só vender online ou a través de redes sociais ou WhatsApp, senón tamén un espacio físico. Non sei se vai un poquiño por aí o teu crecemento ou de momento vai a cousa ben así. Sí, por ahora vou ir tirando así porque está a cousa complicada, pero a ver, no meu taller en Santiago teño tamén un espazo que pode vir a xente á tenda e pode comprar. Que pasa? Ujú. Teño o taller nun sitio que non está 100% céntrico porque os alquileres en Santiago son Claro. prohibitivos, pero que me gustaría ter unha tenda, pois, me enseña aí na zona bella en Santiago, pois sería increíble, pero claro, é complicado. En que rúa estás, María? Estou na Rúa das Rodas, moi cerquiña do Museo do Pobo Galego, Sí. estou aquí. Bueno, unha cidade tamén que respira cultura galega, teatro, música, é unha das cidades quizás, ou a cidade quizais, non sei dicir máis galega nese senso, ¿no? De respirar cultura, pois arte, danza, música, unha cidade pequena, pero que vive impulsada pola cultura galega, verdad? Sí, hai moitísima galega en general, hai moitísima Sí, sí. cultura en Santiago. Sí, e de feito hai moita cultura e a xente valora moito o tema artesanal en Santiago valórase, moitísimo. En moitos sitios tamén, non só en Santiago, pero en Santiago, polo xeneral, podría dicir que é o sitio de Galicia onde máis valoran estos temas.
Claro, ti eres de Orde, estudias na Coruña, pero, sen embargo, o taller telo en Compostela. Por iso, Sí. de aí viña un pouco esta pregunta, non? Claro, precisamente por iso, porque notas aí que hai unha, bueno, un cariño polo que estás facendo ti neste Hai caso, cariño, por sí. E este bueno, e tipo de cariño traballo. tamén veo hacia a cidade, que a min encántame Santiago, E a entonces, min tamén, pois, ao final pasaba aquí o día e dixen, bueno, pois, en Santiago. claro, porque non nos instalamos aquí, claro. Claro. Bueno, non sei, María, si ahora, bueno, co este éxito que estás a ter, non sei si como describirías un pouco a túa moda ou como, o sea, como lle poderías decir a alguén: "Eu fago isto", ¿no? Que si máis allá de que podas ver no Instagram, en internet e tal, a ver, estou pensando ahora, esta entrevista teríamola que ter feito no teu taller e ver aí os teus diseños de Pero sí, persona e compartir un poquiño ca xente, non tanto o que estamos a conversar, senón que puideran case ver ou disfrutar a través do vídeo, ¿no? Pero bueno, xa que sí. non puido ser, estou metándose ti en Santiago. Pero bueno, contanos un pouquiño como é eso, como cal é o que ti crees, que decir, cando entregas un deseño, a veces é personalizado, a veces é comercializado a través da web e máis plataformas, eh, a xente, quer decir, como é o impacto da xente, como é a reacción da xente cando ve os teus deseños? A verdad que curioso, porque cando lle chega a xente os traballos, as camisetas bordadas á man, escríbeme, a gran maioría escríbeme para dicirme: "Jo, María, que é moito máis bonita en persoa que vista nunha foto", sabes? Mm. Claro, velas en movimento, con esos colores, esos brillos, sí, aparte tan bonito recibir ese mensaxe da xente dicíndoche: "Jo, María, que bonito", sabes? En pla sí, Ui, cortouse. Aí está, sí, vale. sí, aí E está. digo, non sei si hai ou se tes pensado participar en algunhas, feiras ou muestras ou festivales ligados un pouco á artesanía, non sei se, tes algunha idea con respecto a iso ou estás ben, focalizada no teu traballo a través da web No, ahora desde ahora hasta outubro vai ser todos os fines de semana, festivales, feiras, claro. o verano nese sentido foi moito traballo. E cal Sí. é a mellor un dos feiros ou dos lugares que máis che gusta visitar e que máis ganas tes de ir? A onde poderíamos ir visitarte ou verte ou coñecerte incluso en persona, a xente que nos está a ver. Mm, o meu favorito é o Festival da Luz, Ujú. Aquí en é Boimorto, sí. en Boimorto, unha porque o pasas moi ben, a xente, Sí. o ambiente, e despois porque tamén eu creo que foron os primeiros que me deron a oportunidade de mostrar o meu traballo, entón estás así certo cariño. A primeira vez que vas a un sitio e desde esa ou todos os anos está moi ben ese festival. Un festival moi codado, que coida moito a música, coida moito a cultura e a xente bueno, que asiste, que participa diso, ¿no? Eu tamén, teño asistido, neste caso como espectador de conciertos, pero tamén como, bueno, pues alí hai, zona de bares, de donde comer, pero espacios para os máis pequenos, que decir, é un festival moi completo nese Está sentido. moi ben, sí. Sí, Ujú. e Está a aquí nós sí. trátanos de maravilla, aos artesanos trátanos de vamos pola Diputación da Coruña, Ujú. invítannos a varios artesanos, a varios artesáns a ir, e está moi ben ese festival. Bueno, María, pues se che parece, eu suelo preguntar aos invitados, isto é totalmente improvisado, pero non pillarte un pouco fora de xogo, pero bueno, non sei si poderías recomendarnos a unha compañeira túa, unha coñecida, unha persoa que faga, moda, propia como fas ti, aínda que non sexa do teu estilo, se hai algunha compañeira, algunha persoa por aí que digas: "Vale a pena tamén, darlle unha visitiña ou coñecela", Mm, ou alguén no que ti te inspires e que te guste o que fai? Mira, O hai teus unhas rapazas son de Ferrol, ujú, son 2 chicas que se chaman Longa Vida ujú. e fan, roupa con tecidos reciclados. Ah. Fan moitas mochilas, carteiras, e fan cosas chulísimas, e todo con tecidos, reciclados. Está moi guai, Longa Vida chámanse. E a xente que se está a iniciar no bordado a man, facer moda tamén, bueno, non sei como a ti, pero sí, de artesanía, digamos. Non sei, bueno, eu coñezo que hai algúns talleres, vexo por aí por redes e tal, penso que hai algo de movemento nese sentido. Non sei se podería recomendar algún taller, algún espazo onde se forme a xente que está a iniciarse. Aí tamén me pillas. Em,
está bordado a man, estudio variopinto, que fai cousas increíbles, e fai talleres, e de feito creo que podes tamén comprar o seu taller online e facelo na casa. E donde está? Estudio variopinto en Santiago, é de Santiago a chica, sí. Bueno, pero fai cursos por todo Galicia, por España incluso, fai cursos en diferentes sitios e a xente vai. é dicir, cando falamos de artistas, neste caso ti un artista, non está ligado á música, pero sí á cultura, non sei se fala, perdoa, de a inspiración donde nace, non? É dicir, aí non sei se hai un proceso de inspiración de teño esta idea, vamos ir para adiante, é dicir, como tes esas ideas, non sei se che pilla, como di moita xente, a inspiración pilla sempre traballando, ou simplemente como está actualmente traballando, que che gusta isto, que sintes paixón por isto, o que nos contabas, se a veces nos momentos máis peculiares, pois, que idea acabo de ter ou que deseño se me acaba de vir, voume poñer con iso. Non sei como un pouco ese proceso de invención ou de creación. Ven a inspiración, ven así cando lle cadra. De feito, a veces ven e tens que coller o móvil e dicir, vou anotar isto porque se me vai olvidar, mañán xa non se te acorda se non anotas. Ven por aí cando che cadra, despois ás veces non che queda outra máis que buscar información, informarte e buscar inspiración. Se te encargan algo especial, pois tens que buscar inspiración pois por internet, libros, música. Precisamente por iso ia preguntarche, non sei se habería algún libro que recomendarías, relacionado coa moda ou de outras cosas que che guste ler. Tamén sei que poderías recomendar a nosa audiencia algún libro para ler. Non sei dicirche. Gústame moitos libros de arte, gústame moitos libros do surrealismo, encántame o surrealismo, inspírame moitísimo. Artistas, Maruja Mallo, os libros de Maruxa Mallo gústame moito tamén, non sei. E que música escoitas cando estás no teu taller aí traballando? Indie español, digamos, sí. Por exemplo, hai Pois unha canción por aí que che guste especialmente? Poderíamos cerrar a entrevista cun anaco desa canción? esa canción, pois, aí pillasme tamén, estásme pillando en moitas. Últimamente estou escoitando moito Airbag, as Ginebras, os Planetas, son así deste rollo. E hai así algunha canción que ahora xa estás falando ahora que digas ti, pois ahora mismo poñería esta canción. Que canción escoitarías ahora? Cando acabes esta entrevista ou cando viaxes en coche? Que canción escoitaría? Pois escoitaría o segundo premio dos Planetas. Bueno, pois vale. Sí. Vamos a cerrar logo cun anaco dese tema dos Planetas. Bueno, grupazo, por certo, un dos impulsores e dos míticos, poderíamos decir, do indie en español. Tamén, bueno, só facer aos invitados unha reflexión, ás veces invitar a facela sobre, bueno, o futuro un pouco da sociedade, pero tamén pode levala, por suposto, a un futuro máis personal, este caso encamiñado ao teu traballo como diseñadora, bueno, no teu estudios, os que pases aí no teu taller. Non sei, como me imaginas o futuro? Podes levalo iso, algo máis personal ou un pouco unha reflexión un pouco máis xeral da sociedade, María? Como ves o futuro? Como ves o futuro? O teu futuro? Como O te meu imaginas? A ver, o meu futuro vexo con moito traballo, eso espero, avanzando con moitos proxectos na miña mente que espero que os poida ir sacando. Sí, non... Pois ojalá o meu futuro fose como estou agora, sabes? Se é como estou agora, eu xa firmo. Quer dicir, nese sentido, eres unha persoa, digamos, optimista ou soñadora ou eres moi de día a día, do traballo real que fas, que estás a facer? Non, son moi soñadora, sí, son moi soñadora. Pero, bueno, tamén teño os pés na terra. Crees que iso axudouche a avanzar neste mundo, a lanzarte a aventura de montar a túa web, de ir cara adiante, non? Cando ves bueno, que non ia estar, bueno, que económicamente costábache, diche ese paso, lanzaste esta aventura, pero creo que quizá ve impulsado un pouco por esa personalidade que tes, non? Sí, sí, pois, a ver, eu deseñei un traballo
para dedicarme a isto, sabes? Non todo o mundo se atreve a facer esa cousa, a dedicarme a algo que o mellor non iba a salir ben. Entonces, sí, é a miña actitud. É a miña actitud. Bueno, a familia tamén che axuda e te impulsa e diche a seguir adiante, pero é a actitud que tes é todo. Bueno, pues se che parece, María, vamos a hacer a entrevista con ese segundo premio dos planetas. Quero darche de novo as gracias por estar comigo neste ratiño en Línea Clara. Bueno, foi un gusto coñecerte. Animo a todo o mundo a que te conoza, Pois porque o moitas que faz gracias. é unha maravilla, verdad? Así que noraboa polo traballo. Seguro que pouco a pouco van seguir cumprindo eses soños e vas seguir avanzando como a todo agora, porque é verdade que se fai pouco entrevistaba a unha abogada que ten sede en Valencia, en Alicante, o seu propio bufete, unha rapaza moi nova, e ao final falando con ela, pois compartí un pouco contigo que é un pouco o motor da ilusión e da valentía o que fai bueno, que a xente pois, se lance cos seus propios proxectos, as súas ideas e monte, pois, digamos, o seu propio traballo, por decirlo así. Así que moito ánimo, María, moitas gracias polo que faz Gracias a ti por invitarme. e gracias por esta conversa. Bueno, espero coñecerte en persoa pronto. Queiras, na Rúa das Rodas, podes vir a visitarme. Pois moitas gracias, María. A ver se a seguinte entrevista facemos aí no taller en Santiago. Unha aperta, Vale, moitas gracias, María. gracias. Chao. Hasta logo, gracias. Bueno, gracias a todos por escoitarnos nun novo episodio de Línea Clara. Vémonos moi pronto. Bueno, cos novas entrevistas. Espero que disfrutedes esta e vamos con ese tema dos planetas. Hasta a próxima.